Son Miguel Barros Puente, candidato nas eleccións primarias de Compromiso por Galicia. E quixera decirle a vostede só dúas cousas, dúas razóns polas que me presento estas eleccións. A primeira, porque valoro fundamentalmente a necesidade de participar en política. Participar en política para evitar a tiranía. Solo os que non creen na democracia dudan da política e critícana acervamente. Segunda razón, quero participar a través dun partido galego e galeguista. Compromiso por Galicia é un partido galeguista, ata o federalismo, é un partido socialdemócrata e é un partido europeísta. Estas características ideolóxicas do partido justifican tamén a miña preferencia. Por outra banda, nunha próxima aparición, explicaremoslle a vostedes cales son as prioridades do noso programa para as eleccións próximas á Alcaldía de Vigo e a constitución da Corporación Municipal. Se algunhas destas razóns o convencen, agradeceríalle extraordinariamente que depositase o seu voto a favor desta candidatura en Illas Baleares 28 o próximo xoves. Moitas gracias. Moitas gracias.